Hoxe, sabedes que xa anunciamos, xa estuvo en varios sitios de Portugal a exposición Os Doces no Camiño de Santiago, donde un servidor, Aquilino e Xulio Gil, percorremos diferentes lugares de Portugal por onde pasan os peregrinos e buscamos pastelería tradicional. En ela, recollemos momentos, pasteles, detalles, e esta exposición fotográfica que viaxou a varios sitios de Portugal, hoxe está e vai estar durante un tempo considerable no albergue de peregrinos de Pontevedra. Claro, son dous edificios, non sei que, pero vamos dar unha carreiriña para ver alguna, e bueno, e os que non coñecemos o albergue de peregrinos, tamén vedes o ambiente que hai nun albergue, non? Esta é a miña compañeira coa que monto guardia no hospital de peregrinos. Pilar, é a que está grabando agora, Vimos a estudiar un pouco a esos compañeros do front. Do Japón. Iso é por eso. En la Fukushima, central nuclear, salen los familiares solamente. Bueno, sí. Te cuento. One moment. Non sei idiomas ni nada, pero no albergue de peregrinos temos... O importante da xente non é saber idiomas, é querer comunicarse. Hasta vou contar a historia do nabo a unha peregrina japonesa. Outro momento da pastelería tradicional. Esta é a vida nun albergue tamén, xa de paso que vamos, vemos o que é un albergue de peregrinos, que os que van ao Camiño de Santiago, pois, o mellor, non o saben. De onde eres tú? Portugal. Lisboa. E vives desde Lisboa? Desde Porto. Caralho. Como dicen aquí, chejalle ben, chejalle ben. Mais portuguesas. Antonio, que é un compañero hospitaleiro, que cada vez que te face unha cousa en Portugal, ele está aí dirigindo, coordinando. Pois estas instalacións que estaban desnudas, vacías, pois cada ano se decoran con unhas fotos. Este é un momento da procesión, creo que das cruces en Barcelos, tamén que hai pastelería e moi boa. E bueno, xa vedes vos que non é unha sala de exposicións ou uso, é unha sala de exposicións un tanto diferente. Isto tamén é Barcelos, non? Sí. Aí está o noso compañero Luís, voluntario, que recompón da boa maneira que pode aos peregrinos. E damos outra voltiña máis. Duas fotos máis. Este é un obradoiro en Ponte de Lima, no que me deixaron entrar. Estas fotos subía, deixaron entrar no obradoiro e vin como se fan os pasteles. É impresionante. Por exemplo, esas pastitas que tomamos do café estaban así, recién horneadas, e o panadeiro colle, ten unha olla chea de merengue, e colle, que tiña unha marca nos dedos, e coas mans untadas, lavadas e limpas, collía e facíalle as galletas, tastas, e pasaban miles e miles e miles de galletas que decoraba este home. Eu quedei asombrado. E aquí, outra máis. Pilar, que é outra compañeira hospitaleira, pois estamos en celebración, porque hai que... E xa damos a volta. La cocina.
Estes dos pájaros, Xulio e Aquilino, Pero para que estamos hablando? son os artistas que aportaron a imaxe a todo. Cuidado, fotografistas de categoría, estes collen calquer cosa, hasta mí son capaces de facer igual. Para mí é un lujo poder estar con xente da primeira división fotográfica, eso, cuidadito, Rubiales de misión. ese non se vai. Digo, deixo, digo, se vai a facer fotos. E bueno, xa terminados, e aquí, neste outro edificio, toda esta galería, e non vamos molestar a xente que anda por aí descansando, tamén chea de fotos. Veña, deixo-vos. Grazas por acompañarme, e se vos acercades ao albergue, vamos deixar visitar isto. Hasta logo!